Paula, ti que pensas? Eu se tuvera que facer un vídeo desto, eu faría o do meu avó. Sobre o teu avó? Por qué? Porque eu penso na palabra cuidado e a min o primeiro que se me ven na cabeza é o meu avó. Cuidaba del, cuidaba de nós. Home, pois como todos os avós, non? Home, sí, pero cuidaba do barco que tiña el, cuidaba do mar, cuidaba de todo. El cando non iba ao mar, el non se sentía el, ti víalo e non era el. Pero cando iba, mi má, botaba aí as horas no barco, horas calao, a coser as redes ou non sei que faría, a arranxar o barco. E despois, a que me dou a min co de estudiar. Pois normal. Home, sí, pero moitas veces me dixo: Adrián, estudia, estudia, ou vanchas querer meter hasta polos ollos, que os poderosos, como el lle chamaba, sempre che querían gobernar, e sempre ensuciaban o que el tanto amaba, que era o mar, botando merda todo o día ao mar. E despois, unha vez que xa se jubilou, moito lle gustaba aí que o leváramos á playa del Testal, Ah, xa sei. a ver as mariscadoras. Moito lle gustaba ver esas mulleres mariscar. Sempre decía que o que non... cando unha non tiña bo día, a outra dáballe do seu. Sabes? Era maravilloso para el ver esas mulleres. Home, pois, co que me acabas de contar, eu creo que xa teríamos o vídeo montado. Ti dis? Non te parece unha boa idea? Home, sí. Home, porque para cuidarse un mesmo, haise que saber, haise que coñecer como teu avó se coñecía el mismo, coñecía o mar, coñecía os barcos, e vos coñecía a vos tamén. Vale, sí, pero coidarnos a nós e os demais está moi ben, pero é o mundo quen o coida. Home, o mundo non é noso, colega. Habrá que melloralo para os netos, non? Home, sí. Esta ría está tamén conservada porque hai moitos mariscadores desde hai séculos mariscando aquí. É dicir, se non existiran os mariscadores, isto que vedes así non era así.